o que se produciu no Concello durante o exercicio de 2019. É dicir, podemos aproveitar, e estades no vosso dereito, incluso na vosa obriga, se queredes, de facer os comentarios que considerades oportunos sobre como se os gastos se fixeron ben, se fixeron mal, se debía gastar máis nunha cousa ou gastar máis doutra. Ahora sí, é dicir, xa o comentamos outra vez, a hora do que aprobar as contas, si debería ser de, pois se non se está de acordo coa conta porque non reflicte o que realmente pasou e hai mecanismos para facelo, pois senón o objetivo é trasladar aos órganos fiscalizadores como foron as nosas contas, e unhas contas que ademais non facemos directamente desde o ámbito político, é dicir, desde o ámbito político se deciden que se gasta, iso sí, pero digamos que quen fiscaliza as contas, quen leva a contabilidade e tal, é o Departamento de Asuntos Económicos, e dai pois ven a proposta de aprobar esa conta xeral que nos pasa a intervención, que é un tocho considerable, render a conta xeral aprobada toda, pois con toda a documentación íntegramente ao Tribunal de Contas, tal como se establece pola lei, e enviar ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas a conta xeral do 19 nos términos que indican pois as ordes que así o regula. Manuel Anxo. Pois, bueno, esta conta xeral, que reflicte a xestión realizada, como dixo o alcalde, polo Goberno Municipal ao longo de 2019, non? Sobre os orzamentos aprobados en decembro de 2018, non? Uns orzamentos sobre os que se aplicaron modificacións orzamentarias de casi 1.600.000 euros, non? Facendo que realmente representa un 10%, non? De incremento nos créditos orixinais, non? Ou iniciais, non? Elevando o orzamento hasta 17.664.000 euros, non? Sendo, xa digo tamén que sendo os máis importantes as modificacións o que ten a ver co IDAE como coa eficiencia enerxética das instalacións, tal como reflicte o informe de intervención, non? Poñer dito isto, non? Que é un pouco, isto ten de carácter descriptivo, non é máis, non? Poñer de relevo que volvemos a falar dun clásico, non? Na conta que se ve que se repite na conta xeral, que é un clásico para cadrar o orzamento, que é isto do allamento de a fin de contas, a venta de terreos, non? Que ao final, pois, un ano máis utilizouse para cadrar orzamentos, pero que ao final quedou en cero, non? Esa previsión inicial, non? Que era de 184.000 euros de ingresos, que ao final, para financiar outro tipo de partidas cas que se contaba eses ingresos, pois houve que recurrir a outros créditos, non? En todo caso, sí, tamén dicir e recoñecer, non, que o resultado orzamentario positivo, non? Que son 104.178 euros, e ademais, a respecto disso, tamén dicir que vende a evolución desde o ano 2017, así que, aínda que é positivo, o resultado queda lonxe daquele millón de euros do ano 17 e dos 800.000 do ano 18, non? Pero, xa digo tamén que é positivo, co cal hai que destacalo, non? En canto ao remanente de tesorería tamén, para gastos xerais, tamén subliñar que sigue estando en cifras moi destacables, non? Neste caso, superando os 2 millóns de euros, cousa que tamén hai que poñer de manifesto, non? Eu creo que é importante ter ese remanente, porque cando entrei aquí nesta corporación municipal, estaban falando dun remanente de tesorería negativo de casi 4 millóns de euros, 3 millóns e pico de euros, creo que estaba naquele momento, en negativo, non? Entón, pois agora, ver unhas cifras por riba de 2 millóns de euros, 2.044.000, creo que é, pois é unha boa cifra, unha boa noticia, non? Por outra banda, mirando o informe de reparos, dicir que hai 13 o informe de tesorería no que se contemplan os reparos, hai 13 informes de reparos que afectan a un total de 1.387.976 euros, non? Eu creo que, digo todos os anos, eu creo que hai que intentar reducir canto máis eses reparos, non? Porque falamos de cantidades
nunha cantidade moi elevada, non? Por outra banda, e é algo que xa é un clásico tamén nos informes de intervención a respecto da conta xeral, é a famosa taxa de abastecemento de auga, non por vía executiva, que eu digo xa un clásico porque aparece todos os anos que eu recorde nos informes da conta xeral. E, por outra banda, tamén hai un problema que xa é clásico, ou un reparo clásico, que é o das nóminas dos traballadores, non? Que eu non sei se algún día se chegará a un acordo ou non sei, pero bueno, a deixarse de reparar esas nóminas, non sei como, pero sí que xa digo, é o clásico que aparece nos informes da conta xeral, non? E bueno, finalmente dicir que hai no catastro, na recadación por IBI, imposto de bens inmobles, natureza urbana, hai un desfase hai casi 280.000 euros que non se recadan. E non sei, realmente, claro, se hai a previsión inicial de recadar eses cartos, non sei por que hai ese desfase, non? Xa digo, xa sei que na comisión informativa podemos ter falado desto, pero bueno, tamén o quería comentar aquí no pleno, non? Pero hai ese desfase que representa en torno a, bueno, prácticamente o 10%, ainda non, da cantidade total recadada, non? Por o imposto de bens inmobles, pero non entendo por que se desfase na previsión inicial sobre o realmente recadado, non? E así dicir tamén unha cousa que é que durante todo o ano 2019 non houve ningunha multa por infraccións urbanísticas no Concello de Teo. Bueno, claro, eso é positivo, eu digo que non é algo negativo, digo, pero bueno, que me chocou non que había unha previsión inicial de 10.000 euros por infraccións urbanísticas e non houve ninguna infracción. Bueno, eso en todo caso é unha boa nova, non? Pero sí que me chamou a atención. E bueno, para nós a valoración en xeral é unha valoración, xa digo, por unha banda ten esas grandes cifras positivas, non? No que ten a ver co resultado axustado, e máis no que ten a ver co remanente de tesorería, pero, bueno, ten outras cuestións, además vinculadas a un orzamento no que nos, o orzamento aprobado en decembro de 18, non? No que nós nos abstivemos naquele momento, entón nós vamos a absternos diante desta conta xeral. Gracias, don Lorenzo. Lucía. Imos apoiar a proposta. Lucía. Bueno, pois, como ben di o alcalde, efectivamente, a conta xeral é un voto 8, que conste. A ver, por ir resumindo, entre outras cousas, obsérvanse que destinan créditos ociosos do capítulo 1, é dicir, gastos de persoal, para o pago de facturas do capítulo 2, que é o de gastos, mediante transferencias de crédito. De outra parte, as estimacións de gasto correntes non son correctas. Seguen a gastar máis do que presupostan no capítulo 2 e despois temos que botar man dos recursos dispoñibles de outros capítulos, como pode ser o capítulo 1. Capítulo 6 de ingresos. Como di a interventora no seu informe na páxina 7, están inflando os orzamentos de ingresos dende fai anos para dar lugar a un maior gasto de inversións con supostas ventas de solares que despois non se materializan. Isto é o que provoca é unha alteración do anexo de inversións aprobado polo Pleno da Corporación, posto que nel descríbense as inversións a realizar e os axentes de financiación, algo que vostede non respecta, xa que os gastos afectados pola venta de terrenos están condicionados á efectiva venta dos mesmos. Do contrario, non se poderían realizar ditos gastos. Tamén, como se reflicte na páxina 10 do informe da intervención, existen 2.639.501,97 euros de dereitos pendentes de cobre de orzamentos pechados. Entendo que son os referidos a Coagés, que falamos a conta pasada. Estos dereitos de cobro pendentes de 2.639.000 son os de Coagés. Pero global, claro, pois saber un pouco tamén en que situación está ese tema.
Doutra banda, na páxina 12, control interno, parécenos moi grave que non existira fiscalización alguna sobre a xustificación das convocatorias de subvencións a entidades deportivas, veciñales, educativas e de igualdade, previa súa aprobación polo pleno competente e reconocimiento da obligación. 13 reparos, o ano pasado eran 14, bueno, vamos menos uno, mellorando sensiblemente. E, bueno, despois de todo o exposto, sinto decirlle que a súa xestión, lexos de ser boa, é bastante ineficiente, xa que se inflan os orzamentos, entre outras cuestións. No obstante, para non entorpecer os trámites regulamentarios e de debido cumprimento, e tendo en conta que isto é, bueno, unha foto fixa da realidade, ímonos a abstener. O voto vai a ser unha abstención. De acordo. Pero, perdón, hai que hacer previsións máis realistas. Nada. Ben, así por comentar algunha das cousas sin ánimo de entrar en debate tampouco, porque en todo caso agradezo por a posición, que a crítica que se considere, pero a abstención na votación das contas, non? É certo que a venta de terrenos figura sistematicamente, e sei que non me vades a creer, pero que non é unha decisión política metela nos orzamentos, pero é unha decisión política vender, é dicir, e se non se fai non é porque é unha cuestión tamén de prioridades, é dicir, a venta de terreno nestas circunstancias ten un tratamento administrativo complexo, tanto para a Secretaría como para a intervención. E a verdade é que tal como están os propios departamentos, pois ás veces costa fixar eso como prioridade. Non, é dicir, de feito, non renunciamos, porque hai algunhas fincas en concretas dos reseles que nos están dando pérdidas, no sentido que temos que pagar cuotas de urbanización, pero precisamente en esas foi nas que surtiron algúns problemas ca delimitación e demais, as que podrían ser máis fáciles de vender. É certo que o superávit baixou con respecto aos anos anteriores, pero tamén é certo que eso que implica é que hai un maior grau de execución, é dicir, se ti eres capaz de chegar aos gastos ao dos ingresos, o que está reduces o superávit, pero hai un maior grau de execución, non? Claro, a maioría dos reparos, a verdade conta, tamén se refiren a defectos no proceso administrativo, que é a falta de facer as retencións de crédito, de solicitar as retencións de crédito. O cal non quere dicir que non existan eses cartos nos orzamentos, non? Nin nos orzamentos, nin na disponibilidade. Pero tamén é certo que o asumimos como crítica, porque é o que se debe facer, e intentaremos mellorar nese aspecto. A taxa executiva da auga e demais, esperemos que agora que a incorporación de feito xa se empezou a traballar nelo, que a incorporación da tesoreira, pois se lle está dando un espabil importante a todo eso, e estou seguro que cando avaliemos este exercicio pois notaremos a diferencia. Co das nóminas dos traballadores, aí a única solución é RPT, é dicir que seguimos no proceso, que se paralizou un pouco por as eleccións sindicais, que os novos que se incorporaron pediron facer unha pequena revisión do que xa se avanzara, pero que agora se vai a retomar, e a principios do mes que ven teremos xa unha reunión, polo menos para volver ao punto en que estábamos antes das eleccións sindicais, e xa poder tirar para adiante con máis soltura. E os contratos, o desfase do IBI, eu entendo que porque neste ano se fixeron unhas previsións derivadas de como iba a incidir non xa a nova valoración, senón o cambio que introduciu o catastro de ingresos por terrenos, por solares, por terrenos construíbles e demais. E entón é certo que aí se produciu un desfase, pode ser que tamén na recaudación en parte, pero ese desfase en todo caso o correxiremos
de cara ao futuro. E con respecto á tesorería tamén é un pouco a consecuencia das multas polas infraccións urbanísticas ou polas multas coercitivas que tiñamos derivadas na Diputación, pero non sei por que cuestión de engranaxe administrativo nunca se efectivizaron, ni se lograron efectivizar, e que parece que agora tamén que a incorporación da tesoreira pois é noutro aspecto no que podemos aprobar eso. É certo tamén o que decía Lucía dos créditos de personal, pero tamén é certo que non é que se metan ficticiamente créditos de personal. Se sobran eses cartos de personal é porque ou non se puderon convocar as prazas ou porque xente que está de baixa e entonces parte desa baixa paga a administración do Estado e entonces a Seguridade Social, e por iso nos repercute positivamente, que ten varias razóns de ser. En todo caso, sí que pretendemos, e se fixe un esforzo este ano, por exemplo, na contratación tanto de bolsas de sustitución para guarderías como de prazas que estaban pendentes, e contamos que así sigamos. Tamén é certo que nesa estimación de gasto corrente se gasta máis porque hai eso que sobra dos gastos de persoal, entonces sí que se incrementa ese gasto. A venta, se te das conta, non é tanto que bueno, tes razón no sentido de que eses gastos os ingresos pola venta de terrenos van ligados aos gastos, a certos gastos, e que eses gastos non deberan de realizarse se non hai eses ingresos pola venta de terrenos, pero tamén te das conta que se miramos o superávit e o que debíamos de ingresar pola venta de terrenos, aí anda. É dicir, non hai un gran desfase en eso. É dicir, que, digamos, o que non foi tampouco que se gastase o eso que non se recaudou, senón que eso ven a ser o superávit en definitiva. Non digo que exactamente, pero en boa parte. Bueno, os dereitos de cobro de Viacua, vamos a situación na que estamos en este momento, que houve unha sentencia moi importante aí xa antes do COVID, non? Que nos dá razón e que digamos obliga-nos a presentar a liquidación que tiñamos presentada, pero ben explicada por capítulos, é dicir, dicindo de onde ven cada cousa. Pero, digamos, aí o fundamental que a sentencia ten dúas cuestións fundamentales. Unha, que temos dereito a facer a liquidación, a practicar a liquidación desde o ano 2001, é dicir, porque esas liquidacións a partir entre o ano 2001 e o ano 2007 nunca foron aprobadas por intervención, entonces esas liquidacións hai que volver a facelas, que Viacua o que decía era que na prórroga do 2007 esas liquidacións quedaban aprobadas e, polo tanto, habría que entrar a posteriores do 2007, pero non antes, e isto a sentencia establece que desde o 2001 sí, e xa é unha sentencia do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, é dicir, que aí se acabou a discusión, e que os prezos a aplicar son os prezos derivados do contrato orixinal, é dicir, que hai que calcular con todas o IPC e demais os precios orixinais do contrato, ir aplicando ano a ano e a mes a vez, valorar o que se ingresou por tasas, o costo real do servicio, o que pagou o Concello a maiores, e facer esa liquidación. Entonces, estamos ahora acabando de traballar eso. Antes de final de ano, a intención que temos é a de que eso xa se lle remita ao xuzgado para que se poida. Tamén é certo, e seguimos dicindo, que por moi ben que levemos este partido é dos longos, porque, é dicir, lóxicamente na defensa dos seus intereses, ou aínda que non máis sea por dilatar o proceso,
pode dar bastantes voltas aínda xurídicas, cada vez menos, pero se verá de onde chega. E pois que non entendí ben se o do control interno das justificacións das subvencións Sí, en la página. Vale, pero eu estou analizando que... Bueno, pero está aí. non se volva a producir, vale? Bueno, non sei se queredes comentar algo máis, senón, pois bueno, en todo caso, eso agradecer o posicionamento, pasamos a votar a aprobación da conta xeral do exercicio 2019, votos a favor da proposta, votos en contra, abstencións. Queda entonces aprobada a conta xeral do exercicio 2019 e levantamos a sesión. Iria María.